Unha muller inmigrante de nacionalidade india chega á Oficina de Estranxeiría de Vigo para solicitar un permiso de residencia temporal por circunstancias excepcionais, xa que deu a luz o seu fillo en España, e ten unha serie de dúbidas en relación co tema. Good morning. My name is Manjula Nahasapima Betlan. Hola, moi bos días, Manjula. En que podo axudala? I've just given birth to my baby in Spain. And as my child has the Spanish nationality, I'd like to get a temporary residence authorization. Ben, ben, entón vostede está baixo as circunstancias excepcionais polo que ten dereito a obter un permiso de residencia temporal. Precisa entregar unha serie de documentos que aparecen detallados neste folleto que ten aquí. Okay, that's great. But I have some questions about this authorization. Perfecto, pois entón agardo un momentiño que xa ven un compañeiro meu e se resolve as súas dúbidas con máis calma. Thank you very much, very kind of you. Aclaración. A responsable 1 vai chamar a responsable 2 e explícalle a situación da muller inmigrante. Bos días, chamome Uxía García e son a responsable principal da Oficina de Inmigración en Vigo. Que podo facer por vostede? Good morning, my name is Manjula Nahasapima Petlon. As I've already said to your colleague, I have some questions regarding the temporary residence authorization. Sí, sen problemas. Estamos para servila, dígame. Am I allowed to work if I am granted temporary residence authorization for exceptional circumstances? O permiso de residencia temporal por circunstancias excepcionais permite traballar a persoa se as razóns para a concesión do permiso coincidían coas razóns dalgún dos casos de estranxeiros afincados en España, ou se o Ministerio do Interior lle concedía o permiso á persoa para quedar en España, segundo o que establece o artigo 31.3 dos regulamentos da Lei 5 de 1984. Mas no seu caso, terá que solicitar o correspondente permiso de traballo no mesmo momento no que solicite o permiso de residencia temporal por circunstancias excepcionais ou durante o período de validez do mesmo. Nesta folla aparece a documentación que ten que presentar para solicitar este permiso de traballo. Thank you very much. And how long is temporary residence authorization for exceptional circumstances valid for? Normalmente, as autorizacións orixinais e as súas renovacións teñen un período de validez dun ano. Hágase excepcións. Okay. And can temporary residence authorization for exceptional circumstances be renewed or can a temporary residence authorization or temporary residence and work authorization be obtained? Sí. Pódese renovar o permiso sen ningún problema. Thank you very much for your attention and your kindness. Non hai de que. Se ten algunha dúbida máis, non dubide en poñerse en contacto connosco de novo.